Bueno, un espantallo como o fago eu non ten moita esencia. Dous paus, fago unha cruceta e despois vístela coa roupa que queiras. Non me parei moito, Non tuven que ir a modista ningún a aprender para vestir a naide. Pero bueno, se é un espantallo, pois é un espantallo. E ti sabes para que o puxen? Eu puxeno para espantar o virus do mono. Que che parece? Porque é que nos están atacando os virus todos. Porque isto veu de África, ou non sei de onde veñen, eu que sei. Porque veñen de países tropicales, E agora estamos nos cubrindo de cousas que hai que espantalas tamén. Vamos a espantar algún político. Vamos a espantar algún político. E que espanten con xeito, Porque para comer están a lorito, lorito. Pero para darche unha axuda, nin Dios se presenta. Eu chamolle xente porque non son personas. Para min, personas é cando é unha persona dos pés á cabeza. O resto chamolle xente. O que non bebe, xa me entendes. É o que non rouba. Con tal de non traballar, con tal de non pegar pola, matante por 5 euros. E así estamos. Jodidos. Perdón pola expresión, pero é así. Eu, por exemplo, xa vou vella, pero vosotros vadelo pasar mal, E vai chegar un momento que vades, quizá, non tan difícil, pero ao mellor peor, que é o que vivimos nosotros. Porque a miña niñez foi dura, Non pasamos fame, non pasamos nada deso, pero que sí, que se vivía mal. Moi mal. Tiñan máis futuro os homes que as mulleres. As mulleres, con tal de que aprenderan a coser, xa estaba todo solucionado. Entonces, as cativas, pois, a lindar as vacas, a traballar na terra, e despois, sí, que te deixaban ir a aprender a coser. Eu, con 17 anos, puxenme a bordar. Bordei hasta os 55, Hasta aí das 4 da mañá eu traballaba sempre. Porque de día había que traballar pa a casa e eu quería ter pa min. Mira, a mí estánme comendo as moscas. Todo se cae a mí, Dios mío, que terei. Todos os bichos se pegan a mí. Pero agora vou facer unha experiencia coas garrapatas. Quitarlle unha vaca, metela nun tarro de cristal e ver, porque hasta lles salen polos ollos. Pero son unha raza de vacas duras, duras. Todo o mundo estimaría ter unha sombra aquí debaixo deste castaño que é algo... Bueno, a mí o que me espera de aquí para diante é relajarme así nun sitio como estou ahora mismo, non ter moita dolor, non sufrir xa máis problemas dos que teño, porque
teño moitas cousas en contra de falta de vida, marcapasos, moitas cousas. Entonces eu agora teño que disfrutar algo da vida, que non disfrutei nada, non disfrutei nada. Creo que mentras viva e poida andar, teñen cruz para rato. Teño anos, pero non me considero aínda desas viejas que están todas... No, no. Hai que mirar para diante. Luchar pola vida.